Ela é Ana González, hostaleira en Ferreira de Pantón, e hoxe tamén unha das 3 meigas do filme Lúa Vermella, dirixida por Lois Patiño e coproducida por Amanita Films. Todo comezou cun casting fai pouco máis de 2 anos no seu concello. Dixen a miña filla e ao meu fillo, bueno, veña, vamos hasta ali a ver como se fai un casting, veña. E fomos e ali surxiu. Sen experiencia algunha e atraída pola curiosidade, presentouse o primeiro casting, no que un erro na anotación lle cambiaría o nome a Ana Marra durante o resto da produción. Unha proba que tivo continuidade. Despois, en Semana Santa, me chamaron para facer outra proba. E despois outra, e xa, bueno, pois genial, me aceptaron. No, foi divertido, o sea, a situación, a verdad que non o contaba para nada. Situación distinta foi a de Pilar Rodríguez, outra das veciñas da nosa provincia, que protagoniza esta película. Natural de Monforte, Pilar tampouco tiña experiencia no séptimo arte, pero sin algunha que outra obra de teatro. Estábamos en un grupo de teatro aficionado y la directora del grupo pues conocía a Iván Patiño y Iván le dijo, mira, yo podía pasar por allí para ver qué hacéis y tal, y vino con Lois. Y entonces vinieron allí y dijeron que siguiéramos haciendo la obra que estábamos representando, que ellos estaban mirando por allí a ver qué es lo que pasaba y tal. Un casting que foi a ela, no que gustou e que lle deu outro dos papéis principais. Ambas as dúas foron xunto a coruñesa Carmen Martínez as meigas dun filme que conta a historia real do Rubio de Camello. Unha experiencia inesquecible onde O que me chamou a atención foi esa unión, que foi divertido, que sempre nos estábamos rindo, que foi relaxado, que non foi nada tenso en ningún momento. Yo siempre soy de la opinión, desde que nacemos hasta que morimos estamos haciendo aventuras todos los días, porque nunca sabes lo que te va a pasar el día siguiente. Pero esta fue una gran aventura. E tras varios meses de inquietud entre as protagonistas soou o teléfono. Unha película na nosa fala que non só viu a luz, senón que incluso foi traducida ao inglés e presentada na sección Fórum da Berlinale. De repente un día recibes una llamada y te dicen, mira, nos vamos a ir a Berlín con la película. Y dices, ¿qué? Que sí, que nos vamos a Berlín con la película. Y eso, pues nos han elegido. Ostras, pues eso, mi madre, empecé a saltar de alegría. Lúa Vermella e as súas 3 meigas fixeron as maletas para viaxar a Berlín, a un festival con 70 anos de historia. En Berlín, que ten unha repercusión mediática importante, que leva 70 anos. Entonces, ostras, sínteste, non sei, para mí foi moi máxico, de feito. Debutar na gran pantalla estase a converter nunha costume na nosa provincia. Dúas mulleres da Ribeira Sacra que deixaron claro que as oportunidades, igual que as meigas, habelas sailas.